is Iria. Good evening, my name is Monty. Good evening, Monty. Good evening, Iria. Boas noites, queridas e queridos. Isto é Breaking News from Galicia. From Galicia to Galicia. O informativo horario que agora iniciamos cando son máis ou menos arredor das 10. E parece que toca falar outra vez da crise, non, Iria? Así é? Un tema que me aburre profundamente, se non te importa. Pois parece que a crise política en Europa non acaba de tocar fondo. A caída do euro continúa imparable e, como consecuencia, Grecia, Irlanda e Portugal xa están fora non só da moeda única, senón tamén da propia Unión Europea. A Unión Europea non acude ao segundo rescate de Irlanda e os irlandeses convocados a referéndum apoian masivamente a adhesión económica a Estados Unidos como Estado número 52. Mentres, Brasil compra a metade da débeda de Portugal, forzando ao país veciño a abandonar o sistema euro para integrarse na Mundo Lusofonía, a unión comercial liderada por Brasil. En Grecia, faise innecesario o euro porque despois do agravamento da crise, o derrubamento do goberno e a desaparición das principais entidades bancarias, convértese no primeiro país en funcionar sen cartos. Nos Estados Unidos segue a vaga de asasinatos de congresistas e senadores. Dende que a congresista Guilford quedara en coma a comezos de ano, son xa máis de 50 os políticos asasinados a sangue frío aproveitando as súas comparecencias públicas. E parece que a cousa vai seguir agravándose porque as ameazas multiplícanse. Cada semana aparece un novo grupo radical disposto a aproveitarse da veda aberta. Temporada de patos, temporada de cuellos. Coa morte esta tarde da congresista por Minnesota Lydia Adams, xa son 43 as congresistas e 25 as senadoras asasinadas en Estados Unidos, desde o atentado contra Gabrielle Guilford en xaneiro do 2011. Os grupos radicais seguen aparecendo ao mesmo ritmo. Esta semana entraron en escena The Ultimatum Party en Oregón, Grandfathers for the USA en Arkansas ou Friends America en Florida. E agora algo que lle preocupa especialmente ao noso compañeiro, non é así, Monty? Pois sí, Iria, pero supoño que non só a min, porque se trata do encarecemento dun produto de primeira necesidade. O barril de petróleo superou hoxe a barreira psicolóxica dos $250. Derivadas desta suba, as revoltas populares exténdense sen remedio por toda a xeografía mundial. Lugares tan distantes entre sí como Bolivia e Túnez ou Alxeria e Arxentina están a sufrir as consecuencias da suba do barril de cru. A violencia cidadá toma as rúas das capitais máis importantes destes países, sen que o horizonte da calma se adiviñe moi próximo. Abandono masivo de automóviles nas estradas, descenso vertixinoso nas vendas, suspensión do Campeonato Mundial de Fórmula 1. Que vai ser de nós, inocentes usuarios de Ferrari. Non te deprimas aínda, outros están aínda peor que a ti. Non podo imaginar de quen falas. Do empresario galego por excelencia, A.O. Non vexo en que lle pode afectar, el sempre vai en taxi. A caída da bolsa en todo o mundo arrastra tamén a Arsenio Ortigueira. En este momento, o empresario téxtil máis importante do planeta está ao borde do precipicio. Despois de que todas as bolsas europeas pechasen as súas portas, agora son Tokio e New York as que inician a súa caída. E o imperio de moda de A.O. que levaba un mes cotizando en Wall Street, é un dos principais afectados. Unha sucesión en cadea de desafortunados acontecementos desatou a histeria e o Consello de Administración en pleno foi convocado de urxencia na sede central para facer un seguimento ao minuto da crise. Despois da súa fugaz entrevista co presidente da Xunta, A.O. e a súa man dereita, Denise Caamaño, emprenderon viaxe a Nova York para intentar tranquilizar os mercados. Hey, don't hold up, please. Please. ¿Qué tal la reunión con presidente? Hey, don't hold up. Are you going to New York? ¿Son ciertos os rumores sobre un ERE inminente? Please. No vamos a despedir a nadie. Please. ¿Y a caída da bolsa implica algún tipo de dimisión, cambios? Arsenio, Arsenio. Fuck off. E isto foi todo cando seguen sendo máis ou menos arredor das 10. Non esquezan conectar con nós na próxima hora en punto para informarse das principais novidades do planeta. Aquí, en Breaking News from Galicia. From Galicia to Galicia. Boas noites. Good evening.